boas tardes, benvidos a Voltas co Prato. Aquí estamos na Televisión de Galicia, nas cociñas da Televisión de Galicia. E lembrade, que cociñamos sempre en directo, as receitas son vosas, pero os cociñeiros poñémolos nós. Así que, ide dándolle un aplauso desde as vosas casas a Xulio Mato e a Begoña Vázquez. Un aplauso para eles. Aquí están, pero non me quero lembrar que se nos botades de menos ao longo do día, tedes Instagram e ali, pois nada, pois xa nos seguides en A Voltas co Prato e en Instagram subimos todas as recetas, subimos todos os trucos, todos os segredos, todo. Que tal, Xulio? Que tal, Begoña? Moi ben. Estades ben? Nós de maravilla. Estades nerviosos? Que tal estás ti? Eu? Estou de maravilla. Nótaseche. Non hai máis que mirar para ti. Estás estupendo. Estou ben, o pasar o San Juan, o San Pedro, todo sin novedad, a verdad que moi ben. E chegou Julio, que é o mes que... Home, é o meu. Que máis me É o pode. meu. É o teu mes, é verdad. Estou de celebración todo o mes. Primeiro de julio, sí, señor. Coller vacacións este mes por eso. Que dis? Home, son pa min. Señor, era o mes que se lle consagraba ao emperador romano Julio. Sí, señor. Pois na miña casa son o emperador. E agosto, Augusto. Pero isto xa nun programa de historia. E septiembre empeza o cole outra vez. Exactamente, sí, señor. Ben, pois aquí estamos para cociñar, non falar de historia. Xulio, Begoña, tedes claro o que ides cociñar hoxe? Ainda non o sabedes, non? No, ainda non, eu estou esperando o vídeo. Ainda non o sabedes, pois imos ver o vídeo que nos manda Miguel de Huevo, porque el sí que ven cunha proposta culinaria para hoxe, así que veña, a ver, adentro ese vídeo. Hola, chámame Miguel, e son de Bueu. Gostaríame que me derades ideas para facer un rollo de calabacín, un huevo batido, e todo con verduras. Tamén se pode facer con zorza, ben? Sale moi ben, darme moitas ideas. Gracias. Wow! Cuidado, Cuidado. Verdura con zorza, nunca tal cousa vin, Sí, señor, eu vino con patacas, teño visto con piña, pero con verdura tampouco non é iso. Pois hoxe é verdura. Pura e dura. Sí, señor. Gustamos a verdura? Sempre. A min gustame moitísimo. Quero dicir que dende non fai moito tempo. Pero sí, ahora como verdura, vamos. Por que non probaras? É lo que comías antes. No, comía, pero sempre... Chicha. Comías máis ben chicha. Sí, máis ben chicha e pasta, moita pasta. Claro. Claro. Basta todo na súa medida. Pois verdura. Pois verdura. Tedes claro, tedes algunha idea, ti, Xulio? Mira, que nos propós? Miguel pídenos verdura. Sí. E o prato por excelencia de verdura calé? O pisto. Xa cho digo eu. Entón, que vou facer eu? Pois un pisto. Pisto, nunca me quedou moi claro que é o pisto. O pisto é un guisiño de verduras que eu, en vez de facer un guisiño, vou facer a lume así bravo para que queden máis ben fritas salteadas que... Fritas e salteadas que... No, fritas, porque teñe bastante aceite. gusta o aceite. Teñe bastante aceite. Entón vou dar caña e vou fritir máis que saltear. Sí. Begoña? Porque non é ouro Eu todo tamén me río, que... pero ser así o presentador non me podo rir dun compañero. Voulle facer unha base dun pan de yogur. Podes rir. Un pan de yogur feito nun momento nunha tixola e despois Pan de voulle yogur, escalfar. vai facer un pan de yogur, o tipo... Pero te decía que non te iba a rir de min. Dalle. E voulle escalfar unhos hueviños de paspallás. Bueno, pois, ben. Moi ben, e algo máis? A mellor tes algo que un unicornio lle queres meter? No, pois eu teño un par de refráns, pero vou non guardar para despois. Moi ben, Xulio, moi ben. Hoxe vai de refrán. Gústame a min así a proposta. Ai, gústame moito o refrán, non sei ningún, pero gústame moito o Son maravillosos. Nos estamos a tope hoxe co tema dos refráns. E ti, Begoña? Vou intentar botar 4, a ver se son capaz. Veña. Mira. Eu voulle facer caso a Miguel. Sí. Sí, vou facer un rolo de cabaciña riquísimo. Xa verás, super fácil de facer. Podemos rencher do que nos dé a gana. Moi ben. Mirarme así con esa carne por dicir un pisto con ese aceite. Porque non é ouro todo o que reluce. Xa verás que ben que... A ver. Ai, Dios mío, Revólvense os páxaros a No, escopeta. está isto, vexo que Xa empezamos. aquí hoxe vai haber unha competencia bastante Bueno, tengo que considerable, Vamos alá. non é calquer Vou facer un rolo e vámoslo rencher. Sí, con un poquinho de queixo crema, un poquinho de atún, Muy ben. un poquinho de aceitunas, porque, bueno, a zorza está ben po inverno, sí, pero agora po brao, pois así un poquinho máis fresquiño. Sí. Non? Porque Entón, aí- vamos facer así, cun oviño cocido e tal. Moi ben. E xa verás que vistoso, que rico e que fácil queda. Pois veña, pois Vente nada, comigo, estou Marcos. desexando que comecedes a cociñar, así que idelle dando, porque parece que vai facer falta bastantes cosas que facer. A ver, Begoña, Por empezamos mira, contigo. rime de Julio, pero non teño coitelo. Ai, non pasa nada, que che consigo Non traxe un coitelo. consigo. Xa está. Aí está, compañerismo, moi ben. Home, claro. Mini Xa punto para ti, sí, señor. cortei cun ca Sí, culler. xa che vin eu no outro programa que se fixo antes, cortei un limón carmás. Claro. Para que se vexa. Mira, Aí está.
Vamos a relar 700 gramos de Gastronomía cabaciña. salvaxe. Moi Mira, ben. outro refrán, pouco pagas, pouco levas. Pouco leva, é dicir. E ese refrán, santo de que ven? Deste cacharro. Ese cacharro non che gusta moito? Non me gusta Gustaríache moito. a mellor un tipo de ralador... Claro, mira, eu teño unha teoría. Sí. E creo que non é mala. A ver. É mellor gastarse 15 ou 20 euros nunha cousa boa que che vai durar toda a vida que gastarte 1,5 € nalgo non che vai durar nin 10 minutos. É un comentario que a mellor a produción non lle está gustando absolutamente nada, pero bueno, parece que ten Begoña- razón Begoña porque... Dixit. Porque ela o que quere é relar pois 700 gramos de cabaza e claro, con isto O non... que non chora non mama. O que non chora non mama. É verdade. Sí, señor, o que non pía non chora, verdad? Está ben. Dime de que presumes. Te dirá de lo que careces. Exactamente, pois aquí estamos co refranero galego e pois continuamos. Entonces, Bueno, vamos alá, mira, vamos... Sigue relando. Estamos listos? Tú non Toma, solta por si moitísima auga. Aí está. Sí, por si acaso. solta un poquinho de auga, yo que En facemos... caso de Ferreiro, coitelo de Coitelo pau, de pau. verdad? Mira. Sabes que mañá estou na Alameda en Vigo? No, e que vas facer? Vou firmar libros. Vas firmar o noso libros? libro de Voltas con Ai. Pratos, sí. Ai, o vosso libro, vale, pensei Sí, que sí. ibas chegar ali na Alameda de Ti tes tal o e ibas libro? coller calquer libro e lo Tes firmar. o libro? Tes o libro? Sí. Sí, todas as noites é o que leo. Estou lendo ese e leo o voso. É preciosísimo. O final dame un O final, pouco de sí, pena. é un pouco pero, sí, pero estás está ben. caballao. No, gustame Sí. moito, está moi ben. E gustalle moito a miña nai. Xa. É que tomai Non o ten cociña firmado. ben, Non o ten firmado. Tes que traelo, que veña aí que un día traer unha receita. Vale. Sabes. Pois xa yo digo. E senón mañá, en Vigo, a 1 da tarde, estou ali na Alameda, na caseta principal. É que é a feira do libro? Sí, exactamente. Ah, pois moi ben, por nada, pois a xente que estedes por Vigo, por nada, acercadevos que Begoña firmamos o libro, só vai firmar só as recetas que son dela. Que sol, sí. O resto non firmo nada. Exactamente. Bueno, firmo algunha de Xulio. Ahora aí que lle botaches? Botaches Mira, botelle nata. Nata. Vale, ahora vamos a botar oviños. Moi ben. Vale, vamos a facer como se fora un biscoito. Sí, Como se fora un biscoito de fariña. por cabaciña. exemplo. De cabaciña. Ah, moi ben. Vale, ahora vamos a botar un pouquiño de fariña. Ah, ben, ben. Así a ollo, todo é a ollo, non? Non é a ollo, aparece aí nun printer. Ah, ben. Que pasa que eu non vexo ben. Claro, eu creo que aí Entón, botaches 700 de cabaciña. 2 colleres de aceite, Sí. sal, pimenta e, bueno, de todo. De todo. Botaches tamén 50 mililitros de nata. De ¿verdad? nata, exactamente. A nata xa lle engadín. E 50 de fariña tamén? Exactamente, mira. E agora remexo todo. Moi ben. Aí. Así? Vou engadir un... Sí, simplemente. Vamos a engadir despois... Botelle sal Sí. e así. E faltame isto. Ah, iso A que? levadura. Así. Un pouquiño de levadura. A ollo Así. tamén. Medio Bueno, sobre. ollo, unha culler. Moi ben, vou con Xulio que teño moita Perfecto. ansia de ver o pan ese de yogur. Aí está. Que tal, Xulio? Como vai? Como vai? Isto, Como mira. vai a túa infusión de verduras? Vai ben? Mira, como che dixen, verde aceite, a verdura picadiña para que se nos frita máis que se poche, vale? Quero Vale. que se frita. Picadiña pequeniña, non? Picadiña pequeniña, vamos picar pequeniño. Os 2 pementos, un vermello enteiro e medio, medio vermello e un verde. E 3 dentes de allo, vale? Vale. E agora vamos a botar tamén unha cabaciña. Unha cabaciña. Aí Ti está. nunca fixeche pisto, Marcos? Tienes cocinillas? No, sí, E agora te sorta? No, digo que non teño claro que é o pisto porque nunca me quedou claro que cal é a receta exacta do pisto. Bueno, pues, É o pisto fritilo é así como ti é ou... a versión que temos nós do ratatouille. Do ratatouille. Ai, ratatouille sí que fago moito, eh? Pois é o mismo. Pero era un traballo que tes Entón, que facer todo así Pois faz finiño. un pisto en rodajas, Ah, Marcos. claro, é verdad. Eso. Pasa que eu no meu colexio, saludo aquí a todas as cociñeras do colexio, facían pisto con bacalá. E Tamén, era claro. patacas con bacalá. O pisto vai con todo, vai con ovos, con bacallao, con un poquinho de xamón, con zorza. E este que lle bota un ovo así enriba, como Claro, se chama? un pisto con ovo. A verdade é que eu Claro. quedo fascinado cando lle Claro. poño os nomes aos platos. O que, home, O sea, claro, eso é que é eso pisto é, con vamos, ovo. oh. E que ti a mellor dándolle voltas, a mellor bichisua Claro. lle chama, pero Se- cando lle podía chamar crema de patacas e porro, verdad? Se ten cabeza, patas e cola e cabalo. Sí, Non é- señor, e agora botelle Mira, así E agora que xa tivemos aí uns minutiños, vamos a botar a cabaciña. a cabaciña. picadiña Non che tamén. soltará moita auga esa cabaciña. Sí, pero vai nos axudar a que se nos coza o... Auga e aceite non se levan ben. Bueno, non habrá un bueno. refrán que diga algo que auga e Sí, aceite, non? seguramente. Moi
Eres como a auga e o aceite, por Vamos a exemplo. botar un poquillo de sal. Eres como a auga e o aceite. Eres como auga y aceite. Claro, Sí. de la copa y el vino. Exactamente. Claro. Parecedes Pimpinela por os Eu, lados, de verdade, o refrás, mira, a mí pásame co refrás, e inda que a xente non o crea, que, o sea, eu co refrás non sei ningún, pero non hai descreer nas casas, tampouco sei ningún chiste. Como vos quedades? Non. Non sei ningún chiste. A min hora de irme, contame un chiste. E non che sei dicir. Home, sei algún así básico. Pero... De Jaimito. Sí, Estás seguro pero de non Jaimito? sei chistes, non reteño Bueno, tonterías. Con pero esto, a mí despois pasa non. igual. A mí pasa o mismo tamén. A mí pasa. Bueno, pues mira, estamos Ahí os tres na mesma liga. Aí está. Entón, bueno, mira, Muy ben. vamos a deixar que se nos vaya pochando isto, que se nos vaya fritindo isto. Fritindo, porque isto vale. xa pocharon, lle deixa botei- que non vai a pasar eso. Xa lle botei un poquinho Ahí de está. sal e vamos a botar un toquiño de pementa. Bótalle pementa. Mentre vai botando pementa e todo o resto, porque imos chamar a Miguel, a ver que Veña, opina de perfecto. todo isto. Así que, dende as casas, chamadeo vos mentalmente, pero imoslle dar paso a Miguel, Miguel de Huevo. Adiante, Miguel. Aquí estamos. ¿Qué tal, Miguel? ¿Cómo estás? Muy bien, muy bien. Muy ben, estás ben. Mira, este é Xulio Mato, non sei se o coñeces, a mellor de velo. ¿Qué tal? Encantado. Venga, ya. Mira, vente, mira, acércate aquí, Mira. mira. Tienes verdura. Vamos a facer un pisto. A mí me gusta el pisto, sí. Maravilloso, eh? Mira, teño aquí... Gusta hecho pisto? Sí, bueno, sí, menos sí. mal. A Mira, ver, tú acércate, sí, sí, acércate. sí, sí, Non sí, morde, non morde. a ver se te gustó. Mira, Ahí aquí está. teño aceite. Aceite abundante, como Sí. es. Allo, pimento vermello, pimento verde e cabaciña. Vale? E acuerdo. agora que teño aquí son 3 tomates que vamos Tres picar un tomates. poquinho máis grandes, van a axudar a que se nos faga o guisinho. Perfecto. Vale, e despois vou... Valo meter aí, non? Vamos a meter aquí. Despois vamos a facer unha base cun pan de yogur super sinxelo con 2 ingredientes. Eso é. É super señor, que rápido. velo. Pan de yogur, E Miguel. vamos a escalfar uns hueviños de codorniz. Hay que estudiar eso De entonces. paspallas. Sí, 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 Saberás sí, que no, como doado é, e como... Picáchelos, Miguel. Atención aos Picáchelos supermercados como algo- que mañá van quedar sin yogures naturales. Que todo o mundo vai Creo a que poder ven. este... Esto- Sí, creo esto- que ven, creo. Sí, sí. Bueno, El que avisa no es traidor. ¿De acuerdo? Otro correcto. que no- Totalmente de acuerdo, sí, señor. Sí, señor. Pues, Miguel, ¿cómo quedaches? Como recente, sí. Esto es recente, que Sí, esto da sí, gusto. venga. Tens Bueno, espera. curiosidad por ver que está A ver, non me que facendo digades que Por los recende, dos, porque por los vamos dos. a botar Ah. unha ramiña de Así, Romeo de e Romeo? un pouco Mellor. de tomiño. Tomiño? Entón, vais nos Moi ben. multiplicar ese recendo por... Vai. E Sí, non lle botar nada máis, ningunha... Non teño Moi a ben. pimenta que xa lle botei. Mira como cambiou o olor xa. Dime. Mucheira. Moi ben. Como a recende. Non ter máis especias? No. Dime de que careces De e que direiche do que... Dime... Pues vai para lá. É que non sei un refrán. Algo que deixou atrás. Non sei un refrán, chico. Non se me dan ben. E que tal, Begoña, preséntate a estar, Miguel. Begoña. Hola, Miguel, que Pasa, tal? Miguel, Benvido. quédate cerca aí de Mira, Begoña. eu estou preparando un rolo. Vale, vamos facer un rolo de cabaciña. O que fixen foi relala, botarlle ovos, nata, un poquinho de fariña, sal, pementa e un poquinho de levadura de panadeiro. Xa está, ten un poquinho de burbulla porque xa está levantada. Eu que fago así, eu calabacín, Esta está pero reposada media hora. en rodajiñas. En rodajas. Ah, sí. Eu tamén o fixera dunha vez aquí. Sí. E valo poñer así, Sí. e ahora que vas? Ahora voulle botar un chisquiño de aceite. Eu das forzas por inverno, por verano, no. Claro. Bueno, a ver. Ay, como? Solo comes Se ven un forte día- no inverno? No, todo ano. Pero Sí. no verano... Se ven un día de ¿Qué? frío, Espera que me teña tamén, home. Pero, a ver, que todo ano ou solo no inverno? Todo ano. Ah, por eso, E no pero verano non menos. te chiques, non é unha vergonza comer forte, no, para nada. Para na nada. miña terra o que Eso... o que máis hai. Zorza é unha maravilla. Mira, A ver. agora estirámola como se fixéramos un bizcoito. Sí. Aí. O Vale. xoguero cheto por dentro. E iso é Mi raro. mamá. Que vas facer con eso? Isto ahora vamos a meter ao forno. Pois enrolámolo. E depois enrolas Que música todo. que poñemos ao fornos. Que maravilla. Oxe, unha ovella. Aí está. Aí ten o forno, E canta o forno abre aí. Abre aí, aí, sí, moi Aí. ben. Uns 180 grados, No uns fondo- 20 minutiños. No fondo do forno. Non, que non hai rejilla. Ajá, bueno, pues... para metedelo donde poidades, é dicir, pero no fondo vai vivir ben porque así faise Mellor no medio. no medio. Claro. Moi ben. Si, pero non hai rejilla, entón... Moi ben. Xa está. Bueno, ben, Miguel, ben. que ahora Encantado. visto isto, acércate. Visto Miguel, esto. Telle medo á cociña, non te acercas Visto moito á esto, cociña, ti. eu, por Terlle solo. alergia mellor á cociña. No, ao contrario. No, Gusta gusta. máis cociña. Pois acércate. Porque me inspira. Que che parece? Relaja moito. Que che parece as dúas propostas dos As nosos dúas, cociñeiros? Ben, agora mesmo, se tiveras, se eles non che puideran escoitar, Eu vou por esta. tu por vas o de por Begoña. aquí. Gustache esta idea? Aquela ten boa pinta, eh? Aquela ten boa A ver, pinta, esa- pasa que a mí esa- pareceme moita caldoada. mellor para- Está ben, está ben. Sí, está ben. Xa traía os huevos escachados. E máis o
Somos menos pequenos. Aquí, Que atrevida a ignorancia. Outro. sí, señor, moi ben. Que sí, que sí. Sí, está Ti ben, sabes fiado. algún refrán, Miguel? No, No? de refranero non son Ti non nada. eres aí, ti eres de zona de Huevo, pero Sí. zona de mar non tes así refraneiros No, de... no. Bueno, pues entonces nada. Hai que tomar algún tampouco me vou acordar. Eu tampouco me acordo. Bueno, pues entonces estás pola onda de Begoña. De momento, sí, Sí? sí. Bueno, pues nada, Porque pues... a que máis semeja a mí, este Ti rollito. farías algo máis parecido a eso? Sí. Claro, a mestura campa tamén nunha festa, así Pero bueno, campa aquilo en tamén cualquier é lado. para facer, o sea que non é nada difícil tampouco. Bueno, Iso está espectacular tamén. está espectacular. Bueno, pues Miguel, pues nada, mira, vou te acompañar ali que te sentes De ali. acordo. Non sei se coñeces a alguén que esté por ali sentado. No, conozco a miña paisana, pero a paisana Pues teño nada, conocer, presento, non me queda outra. Chámase Carmen, podelle dar 2 bicos e nada, podedes empezar unha relación se queredes, vale? No, xa teño moito 40 e pico, xa. Veña, pois nada, pois aí os deixo. Pois nada, hoxe cociñamos verduras e non poñedes mala cara, porque as verduras molan. Sí, xa sabemos que a carne é a carne, pero sen verduras quen faría un guiso ou un asado, Entonces, daquela, que vos recomendamos? Que vos quedes a vosa receita perfecta e que lle deades unhas variacións. Mira, hoxe damos vos 2 ideazas. Un pisto con pemento, con allo, con cabaciña, con tomate, metedes todo eso e arranxade a vida non vira. E todo isto combina. Así que, ela, un rolo de cabaciña recheo, un invento de Begoña, con ovo, atún, olivas e queixo. Co que non botaredes de menos, un bisté. Tomade boa nota, papadeas, probadias e nada. Mirades no Instagram, volvedes a comprobar, probádelas, que ides triunfar e vaivos encantar, prométovolo. E nada, imos con Xulio, que... Como vai? Vente. Un momentiño. Agora sí que eu Vamos a facer o estou pan. vendo que vai facer o que me interesa a min. Claro. O pan. Mira, Atentos. Isto super- non se viu. A xente de Carral, perdón, Xente de Carral, atende De daqui. cea, xente de cea. De cea. E se pepan galego tamén podes chamar. Bueno, 250 gramos de yogur. Sí. O sea, 2 yogures. 250 gramos de yogur. De yogur. A mesma cantidad de yogur que de fariña de trigo. Moi ben. Vale? Bueno, Son parece 2 ingredientes na máis, pero neste caso a mí gustame que teña sal, entón vamos a botar sal, pero se non saliría igual o pan, Vale. Vamos a botar un poquinho de sal e vamos botando a fariña pouco a pouco, vale? En 2 veces. Damos máis ou menos a mitad, A mitad, pero non... máis ou menos, máis ou menos. Vale. Depois vai botar o resto. Vamos a botar todo, vale, sí. vale. Sí, claro, porque Vale, ahora mismo vale, temos vale. uns 125 de fariña. Moi ben. Entón vamos facendo así unha pasta. Moi ben. Entón, onde Este é un pan plano de Onde Tixo, inventaches Tixo, isto? No, eu non inventei, o inventaron os indios. Aí que está. son Eso era o moi que así. quería eu. Este é con parecido pan man. É dese estilo, É sí, señor. parecido, verdad? Sí, señor. Pero con yogur galego. Sí, señor. Claro, eso é. Pois tú ben seguro que sabe mellor. Con todas as certificacións sanitarias. Vale? Moi ben. Pois aí está. Mira, e agora xa podemos empezar. Xa nos queda Isto máis ou menos más, limpa e e vamos a huevo. empezar a meter a man. Moi ben. A cociña hai que meter a man, Sí, eu creo que sí. Mira, porque aí está. Senón, Xa temos os así, 250 remexendo con tal a min ou a fariña non se me... Facemos como Arguiñano. Sí. Mete a man a todo. Aí está. Claro. Aí. Mira, E é- ves? e é suaviño, Como non? Queda unha masa super suave e super fácil de traballar. E non hai que deixar repousar... Esta non lle fai falta repouso porque non temos tempo. Claro. Por eso é un pan rápido. pero viríalle ben No, a ver, así... media oriña de repouso ven a todas as masas. Como a todas, non? Vale, pero neste caso, mira, como queda unha masiña E ligadita, así de é dentro, super de fácil de fora para traballar. dentro... Bueno, cada unha, estas masas, o sea, cando amasas podes amasar, hai que darlle caña á masa, vale? Eu estou dando así porque é máis doa, estou afeito a facelo así. Vale. Entón, mira, a masa xa temos. Sí, aí está. Ese Vale. golpe final é Ese golpe final é importantísimo, fundamental. verdad? É o que fan en TikTok. Fan así ese golpe final, botan todo así Pimba. e ala, listo. Aí. Bueno, entón agora que sí, vamos a retirar a madeira porque é mellor nunha superficie Ah, sí? lisa. A madeira, bueno, entendo. Non Claro, ten nada que ver con vámonos a temperaturas axudar ni nada, un non? pouco- No, Aí está. vamos a acompañar con un poquinho de fariña para poder estirala ben. Aí está. E vamos a dar así unha forma un pouco redondeada. Agora troceamos. E troceas, en trociños En pequeniños. trociños pequeniños. De aquí vamos Moi- a sacar uns 6 ou 7. Moi ben. Bueno, pois ti sigue troceando, xa vistedes que tamaño teñen máis ou menos, pero imos ao forno de Begoña. Ti Vamos como alá. vas? Axúdoche. No. A ver, ai! Este ai foi porque cando me agacho foi ai! Non, buf, Esta cousa... estou fatal, Seguro que hai un refrán para dicir que estou fatal. Seguro. Estou seguro. Bueno, digo, chun, nunca choveu que non escampara. No, é verdade. Tamén. Aí está, aí. Mira, temos o roliño, viches? Ten que estar sequiño. Sequiño, e E agora o como que ves? facemos é facerlle así, Ajá. vale? Viches?
E así? Como lle puxemos o aceite por debaixo... Moi ben, e claro, quedou... É moi manipulable, vale? Ai, que ben. Entonces, aquí temos un recheo, Ai, que aquí neste xa caso... fixeches, mesturaches todo, non? Un pouquiño de queixo crema. Neste caso, se che gusta máis a mayonesa, pode ser mayonesa. Sí. Vale, Pode ser calquer variedade Calquer de- variedade, como se quer renchelo de un pouco de ensaladilla. E aquí vou botar unhas aceitunas verdes, Ui, así, para darlle o toque ese de encurtido, que lle queda moi rico. moi ben. E agora, untamos ben, e facemos como se fora un brazo. Bueno, pois, oye, isto que estás facendo, eu creo que podo facer con isto a pregunta, a túa pregunta. O que tú queiras. E a pregunta que vou facer eu, de que é o rolo de Begoña? Eu creo De que é unha Cabaciña. pregunta, e é de Cabaciña. De Cabaciña. Moi ben. Pois nada, pois chamade, va a aparecer a un teléfono, chamade aquí, e o que tedes que responder é... de Cabaciña. Porque eu vou preguntar, de que é o rolo de Begoña? E vai dicir, pois de Cabaciña. De cabaciña. Sí, sí. Vale, pois que vayan chamando e de buscando o número e chamade. E son 50 euros que levades por respostar ben. Ben a pregunta de Begoña e tamén levades outros 50 euros e respostades ben a pregunta de Xulio. Ben. Vale, a de Xulio vai ser un pouco máis difícil. Que seguro que sí. Vai ser máis difícil. Ben, entonces isto esténdelo todo así e como Esténdelo vas a todo así? enrolar? Pois mira, moi de aquí fácil. para lá ou de aquí para A aí? min gustame así, facelos largos, un poquinho máis largos. Moi ben. Entonces, Como facer sushi. a podemos mellor, facer... Sí, moi parecido. Mira, metemos así armado, sempre metes por a parte de abaixo, vale? Oh. Para levantalo. E vou levantando pouquiño a pouco. Así. Pouco a pouco, para que non se che Pouquiño a desfaga. pouco, para que non se me desgaste. E se se desfai tampouco pasa non nada, pasa porque nada. vai... Non pasa nada. Mira. Aí está. Aí vai. Ai, que boa pinta, Begoña. Ala, xa está. Bueno, aí se está. vou facer eu isto esta noite xa, É facilísimo, viches que tardamos Si nada. non, pois me podes pasar a receta nun papel. Sí, porque a sí, sin mellor- problema ningún. Sí? Bueno, non me apoñas, Una coller do Instagram. Perfecto. Una coller do Instagram e xa apunto todo. Ven con todo, non? Ven con todo, cifras, fijo. con... Sí, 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 perfecto. En a voltas, co Depois, prato, por exemplo, Instagram. podelle botar o que se che gusta unha especie máis ou menos, xa lle por botar o xa que lle te podes queiras. ti variar. Aí Exactamente. Non poñedes multas por... No, por no, no. Bueno, temos unha Ao chamada. contrario. Temos unha chamada, quen... Hola. Hola, quen é? Hola, Que Hola. tal? Como estás? Quen é? Benito. De Benito. Ponteareas. Benito de Pondareas, Sí. xa me parecía a min pola voz. Que tal, como Sí. estás? Ben, ben. Estás ben? Estás ben? Estabas atento ao programa? Sí, Vou facer sí. unha pregunta complicada, É unha pregunta que, se a respostas ben, podes levar 50 euros. Vale? De que A ver. é o rolo de Begoña? De Cabaciña. Moi ben. Aí estamos. Estaba Sí, atento, señor, estaba atento. Estaba atento, Pues estaba 50 atento. euros para ti. 50 euros que van para Ponteareas. Gracias. Y nada, disfruta. Gracias por vernos. Veña. Chao. Chao. Chao, chao. Bueno, pois o meu xa está. Xa está, isto Mira. supoño que o cortarás. Ahora corto un pouquiño, poño un cachiño para que probe, pois probamos todos Xa nós. está. Pois veña, vou onda Xulio, que Feito. parece que vai un pouco máis lento, vale? Aí está. Que tal, Xulio? Como... Moi ben, mira. Como levas? Mira, xa estirei Ui. un par das bolas, Sí? vale? Xa, Que son temos bolas aí. así e Con estíralas boliñas así e o... estirámolas. E agora tiramos dela e vai para a tixola. A tixola. Aí está. Así. Deixamos que se faga un par de minutillos ou tres por cada lado. Tamén fai falta que leve moito aceite, No, como... non moito, porque vai no chupar. Vale. Vale? Entón, mira, mentres, porque despois sí que vai levar aceite por riba, vamos a facer un picadiño de allo, moi Ajá. picadiño. Sí? Vou quitar aquí o papel. Pa facer que? Para facerlle un aceite de allo perexil para botarlle por riba o pan. Ai, iso é... Que tamén o vai a absorber. Ah, non moito, verdad? Así os indios. Verdad? Sí? Sí. Me gusta me chamarlle indios. Hai xente que lle chama hindús e iso No, está mal. eso está mal. Eso está mal. Hindú é o que profesa esa religión. Sí, señor. Ves como eres unha persona estudiada? Xa me estás empezando a caer Lido, mellor. eu son lido, non espía, claro. Sí, señor. Aí Pois está, aí está, mira, botarlle botamos eso un ahora pouco de e un allo, pouco de claro, un perixel, pouco non? de perixel. Ele sería cilantro ou sería perixel? Cilantro é moi invasivo. Ai, a min gustame moito, Sí. cilantro, sí. Bueno, Pero porque- ten esa cualidade, Sí, que é a moi verdade invasiva, que- así, un que sabor botas- fuerte. Mira, vamos, o primeiro peso que xa lle podemos ir dando a volta. Sí? Aí está. A volta. No, pois non ten Metes forza. esas Non ten armaduras, forza. que lle metes así armas Aí. aí. Non me está indo ben a tixola, Non? No, esa é unha frase de Begoña. Así. Non lle vai ben a vida? Pois estou lle vai ben. celebrándoa. Ah, pois aí está. Vamos deixar que iba. No, esa pero vai ben, esa vai ben. Pasa era que, esta. Tamén Era dille, pequena. non me vai ben cando ten no 5 e cando quería ter no 9. Sabes o que pasa? Que a mí sempre se me fastidian as miñas sarteres, no fogo. Ah, sí? E dice que é culpa miña, que non é culpa da... Xa mellor é de lavalas en auga quenta, mellor. Eso Eu é- creo que é do animal. Pode ser. No, ten pinta, Ten pinta de meterlle Dalle. isto aí, ras. Dalle, lle dá la dalle. volta esta. Pero meterlle llama, pero vos sodes... No, falta un pouco. Sodes kung fu. Hai Metedes que aí. meter, senón a se vai Mira, queimar. esta Así. Aí está. Aí está. Moi ben. Esto, co pisto, Ben.
Ben. Isto vai ser unha maravilla. Oye, verás. Xulio, A ver se nos ferve aí a auga. está ahora mismo que me están preguntando Galicia. Sí. Galicia ahora mismo quere saber que vas facer cos ovos de paspallás. Bonos escocernes a auga. Xa os teño aquí abertos porque ti sabes que a casca do ovo de paspallás, ti sabes porque es un comunicador maravilloso. Por favor. Que a casca de paspallás non é tan frágil como a... É moito máis dura. É moito máis dura e aparte non ten unha textura tan crujiente. Entón, o sea, é dura por fora, pero despois é moi blandengue por dentro. Entón, temos que lle meter un coiteliño, Sí, aí aí nos abrindo. ou unha tixeiriña Sí. e cortámoslo. Entón, vamos facer unha hora, ainda que non ferva a auga, a Sí, petición da non nosa directora. pasaría vale? nada, hombre, Non faz pasa aí. nada. Entón, Pero vamos parece que vai a empezar a ferver. Sí. Aí xa temos sal, entón ahora vámonos botando. Isto ten que estar como uns 30 segundos só, vale? Vamos Aí botando está. aí. Timba. Ui. Mira, ves, foi botalos e empezar a ferver, eh? Sí, sí, Que é maravilla, eh? maravilloso, é a maxia da E televisión. non lle botas nada de eso... Vinagre? Ni No, vinagre. non lle boto. Eu non lle boto. Eu botolle de todo, vinagre, de todo e nunca me sae. E a Nunca te miña sae. compañeira non lle bota absolutamente nada e... ¡pá! E aí vai. Aí está, Aí veches está. como parei, e Estabas viña aquí, atento, pamba, Estabas e atento. parei eso. Mira, isto está. Aí está. Mira, este é o resultado que queríamos. Eso. Sí, tostadiño, crocante. Ben, ben. Vale, Pois vai bota aquí. preparando que Vou alá. vou falar con Miguel, vale? Que para ver que opina. Miguel, vente pa aquí porque... Vente comigo. Que opinas? Como estás vendo isto? Estou xa... Eh? Deseando probalo, Como verdad, ves? Creo que sí. Ahora vai cambiando, xa Ya non cambiou, é o non que pasa dices nada. antes aí, todo Tiña unha isto. canteira aquí montada, Miguel. Tiña unha canteira aquí cagua. Pero- Eu boto por fora. Eu pensei que iba a botaste estar... igual que se non pasa Bota nada. por Pensei que iba a estar máis totalmente. atento Igual. Marcos, pero no. No, pero é que pasa que tiven que ir a por él non- porque senón estaba aí xa falando con Carmen, que ahora entereime que resulta que é a muller. Sí. Eu pensando que era de desconocidos e Que que va? iban a... No, non pode Cantos anos xa? Moitos. Uf, eso é unha cantidad moi grande, eh? Non te mollas, Miguel? Sí, Non te señor. chocate. No, eres non vas a eres usar unha memoria. persona moi inteligente, Miguel. Non creo, no, Eres no. unha persona moi No, inteligente son- porque non te queres meter en follós, verdad? No, non vale a te pena. queres meter en follós e non... Igual te engañas o despois. Dar un dato erróneo a mellor é unha cousa... Crecho ben. Sí. Bueno, Eu pues son nada. 47 tacos a por Pues nada, mira, xa está casi acabando, está rematando, xa casi está, vai poñer ahora os ovos en riba, temos todo isto, vale? Recordas o que levaba, non? Levaba pisto, pan de yogur, viches o pan de yogur que pinta Sí, ten? precioso. É bonito, bonito. Isto Ahora vamos pisto a con colocar aquí. cabaciña, con Aquí tomate, con un enriba pouco de pisto. allo. Aí está. Si lle fajo iso a miña nai, medriña. Filo por Ok, colores. eso, tolea. Isto é unha maravilla, eh? Eso tolea e ahora vai botar... Mira, con aí está. con que poquinha Mira, verdura... xa acabou temos- e nada, xa lle mira, fa- pedimos xa lle un fago aplauso a rollito. Xulio porque parece que rematou. Aí está. E ti, Begoña, que tal? Eu xa Eu estou. vou botar o huevo de codorniz, coño. Ovo Decorado. de codorniz, Vente, Miguel, botouse mira. por fora a mitad da clara. Ala, Mira que rematadiño. preciosidade. Mira que preciosidade. Rompe un Un poquinho. rolo de carne, de cabaciña, con... Bueno, botoulle ovos, E atún e huevo. Tamén lle botou olivas. Tamén. As Sí, aceitunas. corbañe de maravilla, Eh. A mí encantan as A olivas. min así todos os encurtidos e todo Encántame. eso. Sí. Pois nada, que Vamos a puntaje. cortar un Damos un pechiño. aplauso tamén Hai que a darlle, Begoña, señor. Aí está. Sí, señor. Moi boa pinta, verdad? mira. Ten moi boa pinta. Como queda? Que aprendes algo. Mira. Mira. Ala, Que prestancia. oye, botar un chisquiño de aceite así por o medio. Aí está. E listo. Moi ben. Xa está. Ben, pois nada, pois mira, vente por Moi aquí, ben, moi ben, vente sí, por aquí señor. porque vas ter que ir probando, vale? ahora que fajo? Vas ter que Ahora probar. vengo Ti peor. ponte aquí e vas ir probando, vai probando xa esta, mentras ahora Xulio che trae o plato dele, vale? Comeremos E ti vai entero, probando. Xulio. Ti vai probando, aí che ven Xulio. Aí vou. Trae, Sacho. Faz sitio. Aí está. Por aí. Moi ben. Aí Outro está. por aquí. Este Por si deixámoslo quer- por aquí. ese é por si E quer nada, repetir. e mentras Miguel proba o pratos tanto de Begoña como de Xulio, imos facer a pregunta de Xulio. A ver se alguén chama. Hola. Porque o que imos preguntar, a pregunta que imos facer é que 3 ingredientes leva o pan que fai Xulio. E a resposta é... Yogur, fariña fariña, e Pero con sal. yogur e fariña vale, eh? Vale, pois si non Yogur e din sal, damos a resposta por boa. Así que a ver se chama alguén que 3 ingredientes leva o pan de Xulio. Hola? Hola, Carmen. Hola? Carmen? É Carmen, é Ai, é Carmen de Vigo. Sí, é de Vigo. Mañá pode ir ver a Begoña, mira. Sí? Sí. Mañá? Sí, sí. Bueno, pues moi ben. Bueno, estiveche atenta. Vouche facer a pregunta. Moi ben. Vale.
Que 3 ingredientes leva o pan que fai Xulio? Yogur, fariña e sal. Moi ben. Moi ben. Aí estaría. 50 euros para Carmen. Sí, señor. Pois aí estaría. Pues, un saúdo grande, Carmen. Moitas gracias. Un bico. Chao. Veña, e mañá vai a ver Igual, Begoña, mañá. Vale, onde? Na Alameda. Na Alameda. Na caseta principal. Vale, a unha. Veña. A unha. Chao, Carmen. Aí estamos, antes de comer. Miguel, Yo teño claro, telo clarísimo. De un principio teño claro, pero teño mellor Moi ben, pois entonces que? Xulio, ¿Quién? sinto vergoña por estar. Por nada, por gaña Xulio. Espectacular. Xulio pasa esta velliña. Pois aí está, hoxe gañou Xulio, outro día gañar a Begoña, pero bueno, aquí quen gaña somos todos e gañades vos porque ides e facedes estes platos ides estar de maravilla, así que nada, un bico moi grande e quedades con información, quedades con Hora Galega, un bico grande. Hasta mañán.